que é BlaBlaCole. É un aplicativo da miña página web que o que pretende pois é darlle un lugar a todas esas persoas que vexo nas redes sociais que en diversos lugares e sitios estades intentando buscar compañeiros e compañeiras de viaxe para ir a un centro ou que queredes ofrecer o voso coche para que a xente vaya con vos e a viaxe pois vos é máis barato, ben sexa porque o pagades a medias ou porque poñedes un prezo, todo isto e poder facelo a través de BlaBlaCole. BlaBlaCole en principio vai estar aquí na web da portada, vale? Para usala debedes estar registrados na página web. Para registrarse ou pulsades aquí en registrarse se non estades, e se xa estades simplemente iniciades sesión, vale? Iniciades sesión coa vosa conta e ides volver directamente aquí a página de inicio. E cando pulsades en BlaBlaCole, agora ides ver que tedes aquí unha nova sección, vale? Que é o meu BlaBlaCole, onde aparece a opción de publicar unha viaxe e a opción das miñas viaxes, que lóxicamente, como eu non teño ainda ninguna publicada, pois non aparece nada, vale? Entón o que vou facer vai ser publicar unha viaxe de exemplo, pois para que vexades como funciona isto, vale? En principio tedes que escoller a provincia de saída, vale? Estamos en saída, vou agrandar isto un pouco. Estamos aquí en saída, entón escolledes a provincia de saída, no meu caso vai ser provincia Lugo e vou sair desde Lugo. Despois, en destino, pois ou ben o destino pode ser un centro de ensino, que vai ser seguramente o habitual, vale? Pero sí que incluín esta opción de poñer outro destino e escribilo, porque, por exemplo, alguén pode querer ofrecer o seu coche ou intentar compartir coche para ir pois a un curso do CEFORE que sexa un sábado non sei onde, ou a Cidade de Cultura a ver non sei que, ou o que sexa, vale? Entón é a posibilidade de centro de ensino ou outro destino. Como o centro de ensino vai ser o que usades a maioría, pois eu vou seleccionar iso de centro de ensino, vale? Aquí, imaginadvos que eu vou pois ao IES Manuel Murguía, que estiven eu aí en Arteixo. Bueno, pois se escribes as 3 primeiras letras xa vos vai aparecer por aquí opcións, vale? Entón, para buscar Murguía, pois poño así, xa me aparece o IES Manuel Murguía, que sería onde vou eu, vale? O IES Manuel Murguía, xa queda aí marcado. Despois, o tipo de viaxe, aquí podedes escoller entre habitual, vale, ou viaxe puntual. Como eu tamén entendo que a maioría ides publicar viaxes que facedes habitualmente ao centro, por exemplo, imaginadvos que eu os martes e os xoves entro a primeira hora, entón pois poño os martes e os xoves, viaxe habitual, os martes e os xoves, e vou sair, pois como entro a primeira hora, pois non sei, vou sair, por poñer unha hora, vou sair ás 7:30 da mañá, vale? Entón, aquí tedes que marcar a duración da publicación, é dicir, canto tempo queredes que estea vixente a vosa publicación na web. Isto, lóxicamente, despois desde o panel de control que vos vou ensinar ides poder anular a viaxe, cancelala, pausala, etc, vale? Pero a duración que podes marcar son 7, 15, 30 ou 60 días. Eu vou marcar 60 días, que é o que viña por defecto. E teño, pois, iría eu no coche, para que a xente que veña comigo non vai incómoda, e vai o suficientemente cómoda, pois vou poñer, pois, que máximo, pois, levo a 3 persoas máis, e así somos 4 en total. E despois teño que escoller se quero poñer un prezo para que as persoas que veñan comigo me paguen ese prezo, se quero compartir gastos, é dicir, pois, a viaxe saen 10 euros, 5 cada un, ou se queremos turnar os coches. Vale, eu voulle dar a que quero, pois, compartir os gastos con alguén que veña. Entón, de punto de encontro, pois eu a persoa coa que vaya, pois collería, por exemplo, pois na rotonda do Ceao. Hai moitas, pero nunha, na rotonda do Ceao. En preferencias, pois podo marcar, se non quero que veñan comigo persoas que fumen, pois marco aquí. Se vou por autoestrada, porque xa sabes que indo por autoestrada pois vai ser seguramente un pouco máis caro, ou se quero só que veñan docentes e non quero levar a ninguén que non sexa docente. Despois o trayecto é só de ida ou se é de ida e volta. No meu caso, como é de ida e volta, porque teño que volver de Coruña, pois voulle dar a ida e volta, entón poño a hora de volta, que serían, pois, eu que sei, ás 14:45, por exemplo. Despois aquí, algunha nota que podedes incluir. Eu, por exemplo, pois vou poñer puntualidade, non espero máis de 10 minutos,
por poñer algo, cada un que poña aquí o que queira. E nada, damos a publicar, e vedes que xa automáticamente aquí se publicou a viaxe, sen nada máis, simplemente con estar registrados ou registradas na páxina web, vale? Entón, se queredes ver a vosa viaxe e modificala, como vos dicía antes, aquí dentro de o meu BlaBlaCole, e ter esta sección das miñas viaxes, que agora, antes non aparecía nada, pero agora sí que aparece a viaxe que eu acabo de publicar. Entón, se por calquera motivo quero eliminala, eliminoa, ou se quero editar cousas, pois tamén podo, vale? Entón, o que vos vou ensinar agora é o que pasaría se alguén contacta con vos a través deste sistema de BlaBlaCole. Simplemente doulle a contactar e aquí dime que lle escriba un mensaxe á persoa conductora, vale? Entón, eu simplemente lle escribiría: hola, estou interesado na túa viaxe. Falamos. E xa está, non vos fai falta aquí poñer absolutamente ningún dato persoal de teléfono nin correo, porque ao estar registrados e conectados na web, o que vai facer a aplicación vai ser enviarlle un correo á persoa que o publicou, que neste caso fun eu tamén, coa vosa mensaxe, vale? Entón voulle dar para que o vexades, envíase, aquí sai un aviso de que a mensaxe foi enviada, e xa está, vale? Entón eu agora, se son a persoa que publiquei a mensaxe, se vou ao meu correo, vale? Aquí, en teoría, debería ter unha mensaxe. Como vedes, aínda non teño nada, vale? Isto pode ser porque a mensaxe acabou na carpeta de spam, vale? Que vedes que é o que pasou. Aquí está a mensaxe. BlaBlaCole, tes unha nova mensaxe. Despois ensino-vos a mensaxe, pero primeiro vou vos ensinar o sistema que inventei para que se che acaba en spam como a min a mensaxe, te deas conta de que vas ter unha mensaxe no spam, vale? Entón, o sistema que se me ocorreu foi: este aviso significa que alguén contactou comigo. Entón, eu teño que ter, si ou si, unha mensaxe no meu correo, sexa en spam ou sexa en non spam, vale? E se abrides, aquí xa vos avisa: tes unha nova mensaxe no teu correo, revisa a carpeta de spam, vale? Entón eu, que acabo de ver isto e que vexo que teño un contacto novo, pois voume á miña carpeta de spam e aquí está a mensaxe. E na mensaxe xa vedes que pon: tes unha mensaxe sobre a tua viaxe, aparece a viaxe que publicaches e aparece a mensaxe da persoa, que foi o que escribín eu antes: hola, estou interesado na tua viaxe, falamos. E di, pode responder directamente a este correo, a tua resposta irá á persoa remitente. É dicir, se eu respondo aquí directamente, como vedes, xa directamente o destinatario é o meu correo electrónico co que estou registrado na página web. E isto é BlaBlaCole.